representando a Manuel Rodríguez López, a parte de memoria que está presente en nós, que está a súa viúva, están os seus dous fillos, a súa nora, o seu neto. No nome da familia fala Santiago Rodríguez López, seu fillo. Boas noites a todos. Ben, queridos amigos, permitídeme que vos fale hoxe do amigo Manolo. Manolo Blanco. Blanco de espírito, cunha bondade blanca polo de pura, que disfrutamos os que tivemos a sorte de ser amigos seus. Véñenme a memoria unhas verbas que o noso académico Darío Xoán Cabana lle dedicou o meu pai no prólogo do libro Onte e Hoxe Vivencial. Dixo Darío: Manuel Rodríguez honroume moito a miúdo coa súa conversa, e eu enreime coa súa amizade, gocei da súa sinxela bondade, asombreime arreo coa súa inocencia. Esa inocencia convertíao nun home un pouco desamparado, exposto aos convenienciudos e aos aproveitados que percorren triunfantes os camiños da vida. Pero a él non parecía importarlle. Sen dúbida, estas verbas definen tamén perfectamente a inocencia blanca de Manolo Blanco. Porque estou vos a falar de Manolo Blanco Castro, eterno emigrante que morreu ancellando o seu castro galego ideal, a cidade de Lugo. Na vida e obra de Manuel Rodríguez López, carimosa, inspirada e informada biografía que Manolo nos regalou en vida, el mesmo deixou escrito: lonxe de Galicia, os galegos, contome entre eles, sentimos máis o noso amor á terra nai que nos viu nacer. Eu podo decir que sinto máis nostalgia ao estar fora de Galicia, pero ao fin en España. É como ter cartos, pero non poder comprar algo que che apetece. Velaquí a tristura do emigrante expresada con inocencia blanca. Manolo era blanco, ancellaba o seu castro lucense, foi escritor, e eu destacaría a súa excelente capacidade como investigador. Para min foi un rigoroso investigador que recibiu unha sólida formación xa dende 1956, data na que se incorporou á Academia de Historia Franciscana. Especializouse nas biografías de persoeiros ilustres e rescatou do anonimato a outros que a historia deixara en olvido. Varios libros, algúns xa publicados, outros aínda inéditos, e centos de artigos, incluindo decenas de biografías publicadas nas enciclopedias máis importantes a nivel estatal, son parte do legado físico que Manolo nos deixou. Manolo dinos no seu último libro publicado ata agora que o escribira máis coa alma que coas potencias corporais. Amigo Manolo, empregaches tanto a alma durante toda a túa vida que agora, no ceo dos galegos, bautizado así polo amigo Xulio Xiz, serache moi fácil continuar coa túa laboura sen potencias corporais. Gracias, Manolo, por ser blanco, investigador, escritor, amigo. Gracias por ser Manolo Blanco Castro.